damos comezo a lectura do manifesto que se está a ler simultaneamente, o que se estará a ler, porque na maioría de concellos é a partir das 8, simultaneamente en todos os concellos, en todas as concentracións da plataforma Galiza pola Paz. Compañeiras e compañeiros, imos hoxe a esta praza porque mentre a agresión contra Irán continúa e se multiplica, en agresións tamén contra o Líbano, o Yemen e a Palestina toda, e se multiplica en dirección a América Latina e ao Caribe. Mentre todo isto acontece, somos os povos, o povo galego que sempre sabe colocarse do lado certo da historia, os que temos que mobilizar para berrar ben alto que non queremos agresións. Hoxe, este e outras 30 localidades do país saen ás rúas para demostrar que as guerras imperialistas non nos son alías, para protestar polas consecuencias que nos imponen, mesmo estando a millares de kilómetros das bombas, e para exixir accións concretas de quen nos goberna, non só para paliar os danos, senón para evitar que continúen producíndose. Isto é especialmente importante agora que todo o mundo fala sen parar da necesidade de abrir o Estreito de Hormuz, como se o problema fose o Estreito e non a impunidade armada de Israel e dos Estados Unidos, que un día secuestran ao presidente, outro día impoñen sancións e reforzan bloqueos, outro día invaden o sur do Líbano. E todo mentres continúan aferrollando o povo palestino en Gaza e se preparan para colapsar a Cisjordania tamén. O problema non é Hormuz, o problema é o imperialismo e as súas guerras. Os grandes medios de comunicación, porén, pretenden instalar un debate que temos que recitar dende o principio, o debate de como reabrir o Estreito de Hormuz. Trátase dun debate falso e interesado, que pretenden que a OTAN se active para procurar os intereses legítimos de Israel e dos Estados Unidos, e que todos os povos do mundo aceptemos como un punto de partida a súa impunidade e a idea de que as consecuencias da guerra só son aceptables para que se quen as padecen son os outros. Non podemos aceptar este debate. O Estreito de Hormuz estaba aberto, por el transitaba sen restricción ninguna unha parte fundamental do comercio mundial, ata que Estados Unidos e Israel decidiron iniciar unha guerra que non son capaces de gañar. Fronte a eles que pecharon o Estreito, non co seu corpo, senón co súa agresión, sen guerra o Estreito ficaría aberto. A área de tránsito de Hormuz fai parte, ademais, das augas territoriais do Irán, que ten por iso dereito sobre ele, e que, non se esquezan, está aberto para as embarcacións daqueles países que non participan da agresión. Exixir agora o que sexa o Irán que enceda é exixir que a víctima facilite a agresión. Tampouco debemos aceptar o outro debate que ven á tona cada vez que as potencias imperialistas se embarcan nunha agresión. O debate que presenta esta guerra como unha irresponsabilidade persoal dos seus dirigentes. Esta guerra non é un accidente de carácter infantil de Trump, nin é un erro de goberno. Do mesmo modo que o xenocidio en Palestina non responde únicamente aos intereses persoais do asesino Netanyahu. O imperialismo e as súas prácticas, a agresión militar, o xenocidio, os bloqueos, os secuestros de dirigentes electos, a guerra comercial, a guerra mediática e psicolóxica, non acontecen porque un pobo escolla este ou aquel gobernante. Acontecen porque o sistema de relacións internacionais leva décadas instalado na lei do máis forte, porque este sistema ten nomes, estruturas e beneficiarios que non cambian con elección. Os Estados Unidos levan décadas impulsando guerras, golpes de Estado, bloqueos e sancións con todas as administracións, e a ocupación de Palestina vai camiño dos 78 anos. Ali padecen morte e destrucción material das condicións de vida. Aquí vemos, padecemos as súas guerras con subas de precios e cortes de comercio. Cando ollamos como se non foran connosco os conflitos nos países lonxanos e non nos anoxamos co aumento dos gastos militares, descubrimos de repente que custa máis pagar a vivenda, encher o depósito do coche ou a neveira. Mais sempre hai quen se beneficie, sempre hai quen faga da morte o seu negocio, e da lei do máis forte a base do seu lucro. E mentre os povos do mundo pagan as consecuencias, os especuladores fan caixa con cada boca. Por isto, dicímolo unha vez máis, a paz que exiximos non é a paz dos caladiños e caladiñas, nin a paz que agarda a seguinte guerra. É a paz real e global. Acabar coa guerra contra o Irán é tan fundamental como acabar coa agresión permanente contra o Líbano. Tan urxente como deter dunha vez para sempre o xenocidio do povo palestino e a ocupación. É tan básico como levantar o bloqueo contra Cuba ou liberar o presidente de Venezuela, Nicolás Maduro. A paz non é a ausencia de guerras abertas.
É un paradigma de relacións entre os povos en pé de igualdade, sen tutelas e sen chantaxes. Un modelo que recoñece a soberanía dos outros povos, non só dos que interesan, e sen ameaza constante dun puñado de potencias que se arrogan o dereito a decir quen e como merece existir. Non a guerra imperialista, Galiza pola paz. Non a guerra! Non a guerra! Non a guerra! Non a guerra! Non a